Os dereitos humanos, o veganismo e a liberdade son as nosas pedras angulares. As viaxes, a nosa maneira natural de conectalas. Somos Sergio e Nuria, dúas viaxeras mostrando a súa maneira de ver o mundo a través das súas aventuras en Toxío. Final e intentar cadrar un pouco todo, que quede conectado e así. Pareceme boa idea. E as ideas pois xorden un pouco a cada paso, como acaba de pasar agora mentres estamos almorzando. Cando a unha se lle ocurre algo, pois digo en voz alta e miramos se é viable a darlle unha volta. Aquí é onde diríamos que comeza o proceso creativo, que dende que isto empeza ata que un vídeo ve a luz poden pasar meses, normalmente pasan meses, e sin exagerar chegan a pasar anos. E hai moitas destas ideas que nunca chegan a materializarse, os vídeos nunca chegan a ver a luz, algúns ni se chegan a empezar a gravar, pero outros sí e quedan polo camiño. E isto tamén é parte do proceso creativo, é superimportante telo en conta e que non sexa fonte de frustración. Mais que nada, para seguir con vida e que a canle siga funcionando. O noso proceso creativo nos vídeos é igual que o noso proceso creativo en calquera outra cousa, como pode ser facer o moble da nosa Orixe, porque ahora Nuria está grabando contido para o making of, mentres eu fago isto do making of. Pero temos que decir que ao final sempre acabamos orgullosas do noso traballo, e iso está aí publicado e o resultado tamén desas discusións. E ao final é unha maneira máis de medrar xuntas, como pode ser, o sea, facémolo aquí cos vídeos como pode ser en calquera outro aspecto da parella, realmente. Comunicación, comunicación, comunicación. Tapas ti e destapo eu. Vale. E dicimos como non o vas creer e despois completo co do sitio. Sí, pero acuérdate que ahora había que destaparla, sí. Sí, pero o que intentaba contar é que así é un pouco como guionizamos. Non o solemos traer escrito, pero pois comentámoslo xusto antes de empezar a gravar. E así é como se vai guionizando un vídeo. A selección de espazos nos nosos vídeos é un pouco aleatoria, un pouquiño como todo. Onde nos vemos con ganas e nos parece que vai quedar bonito, pois aí gravamos. E gravar viaxando pois tamén é unha experiencia moi bonita, permítenos pois ter as nosas lembranzas todas xuntiñas e deixar que o resto tamén poida disfrutar con elas. Pero ten un hándicap, cargar con todo o material fotográfico. É que a hora de viaxar nós temos que meter todo ese material nunha mochiliña para poder chegar a calqueira sitio. E que levamos nesa mochiliña? Pois levamos principalmente esta cámara coa que estamos grabando, levamos un par, dúas ou tres lentes que nos permiten pois ter un gran angular, que nos permiten ter un obxectivo para retratos, e despois tamén, con respecto ao sonido, un micro de solapa, un lavalier, que é o que nos facilita ter unha calidade bastante decente en relación calidade-precio e ademais, con este chamado pelo de gato, que é sintético, temos como máis amortiguado ese son e nestas zonas que están realmente venteadas, pois temos unha calidade extra. Despois, aparte, como complementos para ter moitos máis planos recursos, pois temos un teléfono móvil que nos permite, pois cando temos máis pereza ou a sitios aos que non levaríamos a cámara, metelo e ter eses planos que desexamos, e tamén unha cámara de acción, unha GoPro que podemos meter na auga e aínda nos dá pois máis versatilidade. E como non, algo que non pode faltar de viaxe cunha cámara é un trípode. Temos estabilidade, permítenos gravar en selfie, podemos facer moitas outras cousas que sen trípode é moito máis difícil, porque tens que apoiar en pedras, etc. E adicionalmente, algúns pequenos extras, como por exemplo, filtros para, en función do día que faga, e un disparador remoto que nos permite xa facer eses selfies, esas fotos que vedes en Instagram e que nos molan tanto. Todos estes materiais facilítanos un montón in situ gravar todo o que queremos, pero o traballo gordo está tamén na postproducción, na edición, que é isto que te ensino agora. Isto que teño detrás de min e que viches é a interface do programa de Mac Final Cut Pro, que é o que levamos utilizando desde o inicio para editar os vídeos na nosa canle. A edición de vídeo. Para moita xente a parte máis tediosa de crear, pero para min, particularmente, teño que dicir que é unha cousa que me encanta. Entro en trance, xa non sei cantas horas pasan desde que comezo a editar, e xa sabemos que se estás facendo algo que che gusta moito, o resultado adoita ser bastante bo. Con respecto aos recursos audiovisuais que utilizamos á hora de editar, a música adoitamos sacala dunha librería de YouTube que é Audio Library, que ten un montón de cancións de moitísimos xéneros e que utiliza licencias Creative Commons que nos aplicamos na nosa edición
a través da atribución despois na descripción dos vídeos. Pero na páxina de Youtubeiras podes acceder a moitísimos máis recursos, non só musicais, senón tamén de vídeo de stock, foto de stock, etc. E son materiais que che poden axudar un montón ao inicio cando empezas a crear. E despois de que o vídeo pase polo taller, toca exportalo e subilo a YouTube. E rematou o traballo. Non rematou o traballo, porque despois hai que facer algo de traballo de redes. No noso caso, entusiasma-nos o feito de estar compartindo historias e tamén de subir fotos que nos gusten, que nos inspiren a Instagram, e aproveitamos ese espazo tamén para compartir os vídeos que subimos a YouTube. E así é máis ou menos como facemos os nosos vídeos, que non quere dicir que se ti queres empezar a facer vídeos necesites todo este material para nada. Todo isto é material que nós xa tiñamos antes da creación da nosa canle porque nos mola moito o tema fotográfico, especialmente a Sergio. Pero recomendoche que non te obsesiones con eso para nada e que graves e edites co que teñas. Fai no máis simple posible, busca que é o que che gusta e compárteo co mundo. Non necesitas Photoshop, non necesitas Premiere, necesitas lanzarte, editar co que teñas, da igual, e ir a por todas. E nada, este foi un pouco o noso camiño, como é o noso proceso creativo, esperamos que che gustara, xa nos coñeces un pouco, e se nos queres coñecer un pouco máis, xa sabes onde nos podes atopar. E animámoste moi forte a que participes este ano na nova edición dos premios Youtubeiras. E lembra que Para a rede, a nosa. E lembra... Como era? Lembra que para a rede... Vale. Nos premios Youtubeiras. Dos premios Youtubeiras de Youtubeiras. Este ano na nova edición dos premios Youtubeiras. E lembra que para a rede a nosa. Es que tíos... Veña, imos. Moi forte, a que este a... Joder, macho. Veña, esto parou de gravar. Era o que me faltaba. Ah, pues sí. O non, estás grabando. E anima... Ahora non podo eu, tío. Participa! No, veña. E xa sabes que para a rede a nosa. Era lembra que esta vez non foi culpa miña. Vale. A que este ano participes na nova edición dos premios Youtubeiras. E lembra que para a rede... Que para a rede a nosa. Estaban nas pampollas. Por que? Porque chegaches media hora máis tarde. Non é fácil. Xa, sei que non. Veña, vai, te vento de merda. Vale. E animámoste moi forte a que participes este ano na nova edición dos premios Youtubeiras. E lembra que Para a rede a nosa. A tomar polo cu!